O actor galego Fernando Morán visitaba hoxe a aldea de Santiago de Arriba, onde recolleu o premio a mellor actor concedido no Festival de Cinema Budapest pola súa interpretación na curtametraxe As almas do Fental, do chantadino David Vázquez. O director foi quen fixo entrega deste galardón, que foi enviado dende a cidade de Budapest e que recoñece o traballo do actor, pero tamén do propio realizador que escenificou esta entrega na localización onde se desenvolve a historia dos últimos días do último habitante de calquera zona en despoboamento. Unha sorpresa moi gratísima, claro está. Porque, bueno, decir, aí o que non hai dúbida ninguna é de que non hai amiguismo ningún, non? O sea, que chegue un premio de Budapest é algo como impensable. Pensas, non sei, como que ademais que outra cultura, que outro mundo, entón, pois, bueno, é algo moi grato. Supoño que sempre, no, calquera premio, en contra deso que se di, que os premios, non, eu creo que sempre é agradable, non? E cando se ve, pois eso, como neste caso unha cousa que se ve que é auténtica, pois, e logo, pois, bueno, de algún xeito tamén a satisfacción de ver que estás contribuindo, pois, a difundir un pouco a nosa cultura, a nosa historia, non? Pois, bueno, está moi ben. Eu casi me vou empadronar xa en Santiago de Arriba, porque entre o Moredo e as almas do Fental non salgo de aquí, sitio que me gusta, lóxicamente. Por eso tamén elixo os sitios, non? Entón, bueno, pois, nada, eu as almas do Fental teño moito cariño, porque foi a primeira curta, digamos, a primeira obra que fixen eu así como director. Nada, e que vimos a darlle un premio merecidísimo ao amigo Fernando Morán, que aparte de amigo é un gran actor. Pouco máis que felicitalo porque, bueno, foi o que lle deu non? Se as almas do Fental falábamos de morte, foi o que lle deu a vida, non? Unha historia de ficción que fala dunha realidade social común a moitas áreas desfavorecidas e rurais ao longo do mundo. É unha curta na que a interpretación é chave para transmitir o que o director quixo contar. Non sei cando se pode considerar ou non doado un papel. Ás veces, cando te identificas co personaxe ou co traballo que estás facendo, eso é o que realmente eu creo que fai doado o traballo, non? E neste caso, bueno, a identificación foi plena. A ver, eu xa traballar con David e con todo este equipo facilita moitas cousas, non? Porque hai unha relación moi boa, hai talento, en fin, hai todos esos ingredientes que fan que o traballo sexa. E logo, pues que a historia me parece moi interesante, o contar este problema do abandono rural, pareceme que é imprescindible, non? Que aínda habría que darlle moita máis difusión e entón, bueno, ter esa oportunidade, despois o personaxe estaba ben construído, a historia estaba moi ben, entón, bueno, pois eso é o que realmente fai doado o traballo. Morán traballa agora dende a experiencia que dá a profesión e os anos e dende unha perspectiva de aprendizaxe e escolla. Neste momento vende remata a rodaxe da última tempada da serie de Mediaset Vivir sin permiso, unha ficción arredor do mundo do narco en Galicia, na que comparte reparto con José Coronado e Álex González. Traballando, xa che digo, sen ansiedade, con tranquilidade e permitíndome, se cadra un pouco, pois, bueno, xa facer exclusivamente o que me satisfaga, non?